O Parlamento de Galicia aprobou hai unha semana unha proposición non de lei para instar ao Goberno Central a garantir o cobro das pensións por parte dos emigrantes retornados de Venezuela. Levan preto de ano e medio sen percibir prestación algunha, posto que ao figurar como perceptores de pensións non teñen dereito a outro tipo de axudas. Os deputados socialistas promotores do acordo parlamentario, Loli Toja, Begoña Rodríguez e Juan Díaz Villoslada, reuníronse esta mañá cun grupo de afectados en Noia para trasladarlle as medidas a adotar dende o Parlamento galego. O Grupo Parlamentario Socialista estamos promovendo que se busquen alternativas e solucións, por unha parte, por parte da Xunta de Galicia, para solucionar aquelas situacións de emerxencia social que podan ter os pensionistas retornados que non están a cobrar pensión, e por outra parte buscar solucións no Goberno Central para que se podan empezar a, polo menos, a pagar, aínda que fora anticipadamente as pensións, a conta do Goberno de Venezuela no seu momento teña que pagar, porque sigue sen pagar as pensións. Esta fronte non é a única que teñen aberta os emigrantes retornados. Levan anos loitando por conseguir un trato fiscal non discriminatorio ante a reclamación de Facenda de aboar o IRPF dos últimos 4 anos con carácter retroactivo. É que o problema son eses 4 anos retroactivos que lle metían. Entonces, nós eso seguimos loitando por el. Pedimos un trato xusto. Eles, ao principio, cando ofrecimos, dicía que nos facía unha amnistía fiscal. Eu non quero unha amnistía fiscal. A amnistía fiscal é para amigos desas persoas que teñen o diñeiro en Suiza fora que o levaron de aquí para lá. Nós trouxemos divisa para España. A mí non me teñe que facer unha amnistía fiscal. A mí o que me teñe que facer é o que quero un trato xusto. Piden, ademais, que se equiparen cos traballadores españois os tramos do IRPF para a obriga de presentar declaracións, posto que na actualidade sofren unha clara discriminación.